O pasado xoves, o Goberno municipal aprobaba en Xunta de Goberno local o requerimento mercantil comerciantes asociados do Mercado de Abastos número 1 de Ourense, SL, de adaptación do espazo interior para o traslado dos postos para o exercicio da actividade na Praza de Abastos número 1 de Ourense. Os socialistas solicitan ao alcalde unha última oportunidade para continuar as obras deste inmoble. Dende o Grupo Municipal Socialista facemos un chamamento ao alcalde neste caso para que lle dé unha última oportunidade á Praza de Abastos e, sobre todo, que trate de evitar na medida do posible unha batalla legal prexudicial para Ourense. Nós o que queremos que saiba hoxe a veciñanza de Ourense é que, por un lado, nin o espazo público da Alameda do Concello se vai a liberar para a veciñanza a curto prazo, nin tampouco se vai a poder reabrir nun tempo mínimo a Praza de Abastos número 1. Ademais de todo isto, de esta decisión política, pode conlevar repercusións económicas para o peto de todos os veciños e veciñas.